señorías. Expón vostede na súa pregunta, señora Pontón, nuns termos que abriu a súa exposición, que me gustaría que fosen tamén os primeiros en rebater eu, porque fala de persecución, fala dunha decisión de como se quixésemos penalizar unha actividade deste profesorado colaborador dos cursos CELGA, e nada máis lonxe da nosa intención. Xa que é a segunda vez que interveño nesta comisión por este tema, en un período moi corto de tempo, vou ser moi breve a hora de contextualizarlle un problema que, como vostede verá, supoño que xa o sabe, non é un problema xurdido de onte nin de outronte, senón é algo que ven de moito máis atrás, dende a propia aprobación da Lei de Normalización Lingüística no ano 83, cando no ano 84 se empezan a impartir este tipo de cursos. Daquela, o goberno galego, en virtude da súa responsabilidade para garantir o coñecemento do galego e a cidadanía, o dereito de usalo, estableceuse que os poderes públicos que teñen que poñer en marcha os medios para facilitar o seu coñecemento. Naquel momento, a inmensa maioría da poboación carecía case dunha total competencia en lectoescritura e foise buscando o emprego do galego en todos os planos da vida pública. Fíxose xa daquela con profesionais do ámbito do ensino, licenciados e diplomados que por dispoñer dunha habilitación para impartir clases de galego facíano coa denominación daquela dos cursos de iniciación e perfeccionamento. 30 anos despois, a situación é ben distinta. Cada vez é maior a porcentaxe de poboación que xa tivo acceso ao ensino regrado en galego e, polo tanto, melloraron sensiblemente a súa competencia e que teñen que ver tamén coa aprendizaxe e coa validación que teñen xa moitos dos cursos CELGA. Porén, existe aínda un sector da cidadanía que non tivo acceso a ese coñecemento da lingua galega mediante o ensino obrigatorio, o que sumamos aquelas persoas que viven na nosa comunidade autónoma pero que son oriundos doutras, nas que a aprendizaxe escolar da lingua galega non é posible. Os cidadáns provintes tamén de outros países da Unión Europea, tamén de outros países extracomunitarios e tamén os que veñen provintes de comunidades galegas no exterior. Estes son, así, a grandes rasgos, os potenciais alumnos do CELGA. O acrónimo que dende o ano 2006 se fixo oficial o recoñecemento da lingua galega. Está adaptado ao marco común europeo para as linguas e as súas probas son criterios cínguense a criterios establecidos pola Association of Language Testers of Europe, o coñecido como sistema ALTE. E aí temos que sometelas e a calidade de ensino nestes cursos ten que manterse porque nos obrigan estes dous organismos internacionais. Con independencia do ensino regrado, é hoxe en día unha necesidade real, polo que a formación na lingua propia de Galicia é unha responsabilidade da Administración educativa do goberno galego e, ademais, os coñecementos de galego son cada vez máis exixidos para o desenvolvemento de diversas actividades profesionais ou sociais. Os 5 niveis que ten o CELGA danse en cursos de 70 horas. 70 horas dura cada curso, cada impartición de curso o ano. Son cursos preparatorios, polos que non se obtén ningún tipo de certificado. O certificado hai que adquirilo nunhas probas que se fan despois. Esta é a situación dos cursos ata o ano 2014. Que temos agora mesmo? Pois que a Xunta leva 30 anos desenvolvendo anualmente un programa de formación para adultos en lingua galega de distintos xeitos, mediante convocatorias públicas, propias e convocatorias que non son da Xunta de Galicia, porque hai que dicir que cursos CELGAs non só imparte a Xunta de Galicia, tamén o fan as escolas oficiais de idiomas, e tamén o fan, por exemplo, a EGAP, quer dicir, nós facémoslo mediante convocatoria directa, pero pois tamén imparten deputacións, concellos, sindicatos, colexios profesionais, etc., que enriquecen notablemente a oferta que hai todos os anos. Dende hai 30 anos e ata 2013, os cursos de galego para adultos, ao principio de iniciación e perfeccionamento, dende o ano 2006, o curso CELGA, impartían os profesorado colaborador externo da Secretaría Xeral. Agás os cursos convocados dende uns anos para aquí por escolas oficiais de idiomas, que cada vez en maior número foron dados por profesorado titular da Consellería, que contan coa habilitación necesaria. A relación xurídica que se concertaba con este persoal colaborador era dun contrato de servizos, que se formalizaba a través dun nomeamento pola autoridade competente e que aparece recollido no artigo 304 do decreto legislativo polo que se aproba o texto refundido da Lei de Contratos do Sector Público, que di que nos contratos regulados neste título que teñan por obxecto a presentación de actividades docentes en centros do sector público desenvolvido en forma de cursos de formación ou perfeccionamento ou cando se trate de seminarios ou calquera outro tipo similar de actividade, sempre que as ditas actividades sexan realizadas por persoas físicas. Moi ben. Nun informe de 2002, a Xunta Consultiva de Contratación da Administración ditamínase que os seminarios e outras actividades de formación son extensibles a calquera outra actividade docente, aínda que o persoal non sexa da Administración, co cal este tipo de relación xurídica que se establece co profesorado colaborador estivo marcada na legalidade
vixente ata o momento. Ademais, incidía neste tipo de contratación un informe da Asesoría Xurídica do ano 2010, a resolución do 29 de decembro de 2006, por que se convocan as listaxes de profesorado colaborador, e que viñemos aplicando ata a máis recente actualidade, é unha sentenza moi recente do ano 2013, que, por exemplo, en que se denegaba o recoñecemento como servizos previos á impartición destes cursos en lingua galega a un funcionario, que non se recoñeceron as horas dadas con estes cursos como servizos prestados á administración. Nos contratos de servizos non se cotiza a Seguridade Social e para que o seu pagamento, este tipo de actividades tan exentas de IBE, aplícase simplemente unha retención do IRPF correspondente. A Secretaría Xeral de Política Lingüística utilizaba para impartir os cursos unha listaxe de profesorada iniciada hai moitos anos atrás, fixada polo anterior goberno mediante resolución. Creáronse listas do chamado persoal colaborador para impartir os cursos de galego, sen que mediase ningún proceso selectivo. Só se establecían tres requisitos: ser licenciado en Filoloxía Galega ou Galego-Portuguesa, ter feitos os cursos de formación e ser demandante de emprego. Por resolución do ano 2011 modificouse a anterior e engadiuse en virtude da crise que estaba afectando a toda a sociedade un condicionamento máis, que é estar en situación laboral de desempregado. Isto é algo que se incluiu no ano 2011. Ata ese momento ni siquiera tiñan por que serlo. Que pasa a partir do ano 2014? Pois, como vostede ben dixo, no mes de novembro de 2013, e sen previo aviso, foi cando se comezaron a recibir nos registros da Xunta liquidacións por un total de 280.488,88 euros en virtude de pagamento de cotas atrasadas á Seguridade Social, máis 20.000 de sanción. Non é que te sexa toda sanción. Sanción son 20.000 e 280.000, pero estas referidas só á provincia da Coruña. Empezan a chegar agora, como vostede ben dixo tamén, a Ourense. Non sabemos aínda que vai pasar en Pontevedra, en Lugo. A día de hoxe non temos resolución ninguna da Seguridade Social. Que pasa? Que non se entende que este conflito co profesorado colaborador xurda precisamente agora, porque hai que lembrar que o profesorado contratado pois cursos Cerga levaba facendo este labor hai 3 décadas sen que houvese reclamacións nin queixas, tampouco despois de que o goberno bipartita aprobase en 2007, como lle dixen, a mesma norma que viñamos aplicando ata agora. En todo caso, estamos ante un novo escenario que obriga a Consellería de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria a analizar a situación en profundidade e a redefinir totalmente a dotación de persoal para impartir os cursos Cerga, porque temos que ter en conta algunhas cousas. Primeiro, que compre garantir unha oferta formativa para persoas adultas e fixar e consolidar a relación da Administración co profesorado encargado de impartir esta formación co obxectivo de ter un cadro de profesorado estable. Esa é a nosa intención. En segundo lugar, que hai xa varios anos que o colectivo de 23 profesores das escolas oficiais de idiomas ven reclamando que a formación de adultos lle pertence á súa especialidade formativa e que está, ante todo, no seu ámbito competencial, porque son os profesionais das escolas oficiais de idiomas os que veñen reivindicando ocupar unha posición central e de referencia a hora de planificar e impartir os cursos Cerga. En terceiro lugar, tamén temos a obriga de optimizar os recursos dos que dispón a Xunta de Galicia. Como Administración Educativa temos máis de 1.078 docentes neste momento de galego en ensino secundario, máis de 70 centros de ensino secundario con educación de adultos, 10 escolas oficiais de idiomas con 22 seccións habilitadas, todos eles dotados de medios e personal público, cualificado e especializado. Debemos logo, dende a Consellería de Cultura e Educación, a partir do ano 2014, planificar directamente a formación de galego para adultos, botando mando persoal propio da Consellería especializado en lingua galega para asumir ese labor. Deste xeito, despois de recoller os datos estatísticos, ofertamos 71 cursos repartidos por toda a xeografía galega, máis 24 que xa se imparten este ano nas escolas oficiais de idioma de toda Galicia. Un total de 95 cursos que están xa en marcha e que están cursando neste momento 1.910 alumnos matriculados en todos eles. Todo o alumnado foi atendido dentro dos gabinetes provinciais de política lingüística, notificado, e están cursando este tipo de ensino sen ningún tipo de alteración. Por último, quero evidenciar que non entendemos como se nos acusa de ser vingativos, de represión, cando nós en realidade non tivemos ningún tipo de problema co profesorado colaborador. Este profesorado reivindicou uns dereitos que nada máis lonxe que de nós dicir que non os teñan. É totalmente lexítimo que o fagan. Pero ten que entender que con esta nova oferta de cursos nós temos que dotalos de seguridade xurídica. É dicir, as reivindicacións litigiosas, lexítimas deste colectivo terán que ser dirimidas polas instancias que se encargan de facer de chegar e de outorgar dereitos laborais ou pola propia Seguridade Social, que ainda non rematou o seu proceso, pola Inspección de Traballo, pola Consellería de Traballo e moitos máis órganos que teñen que interactuar en todo este procedimento que rematará e que os
como digo, os órganos xurisdiccionais serán os que dictaminen cal é a situación exacta destes profesores que impartiron cursos de 70 horas de duración durante un período anterior ao ano 2014. A partir da situación descrita... Ten que ir rematando, señor secretario xeral. Estáse conformando un grupo permanente de profesores especializados para impartir os cursos CELGA, que van ser os 23 docentes da Escola Oficial de Idiomas e, a súa vez, os centros que van a actuar como centros de referencia, as Escolas Oficiales de Idiomas, e, a súa vez, como persoal de apoio, os centros de educación de adultos. Os cursos comezaron o día 1, por primeira vez comezaron todos xuntos, rematarán todos a finais de maio, e sen entendo a mesma duración que tiñan. As probas tamén xa están convocadas e publicadas no Diario Oficial de Galicia. As probas terán lugar os 14 e o 15 de xuño, e o 21 e o 22 de xuño para obter os certificados CELGA. Estamos, polo tanto, señora Pontón, propoñendo unha formulación dos cursos feita desde a responsabilidade da Consellería de garantir a formación de adultos en lingua galega, garantindo un ensino de calidade, público, gratuito, coas garantías xurídicas necesarias para asegurar a súa viabilidade e permanencia. Polo tanto, continuidade do tempo, que é o que queremos buscar. O dar un servizo público, dende centros públicos, con profesores públicos, pois creemos, sin ambigüidades, que é dende aí, dende o coñecemento do galego, está dotado das garantías de calidade e de seguridade que despois de nada menos que a 30 anos é tan necesario que teñan para sempre. Nada máis, moitas gracias por atención. Gracias, señor secretario xeral. Turno de réplica para a señora Pontón. Señor secretario xeral, eu o que lamento é que vostede non se